Bueno, para mí o fútbol gaélico que representa principalmente son valores. Valores asociados, neste caso no caso irlandés, sobre todo a cultura, a forma de vida, a forma de entender o deporte. Pues, si falamos un pouco de temas técnicos, sobre todo o interesante é que é un deporte moi rápido, que ten doble marcador, que anótase tanto arriba como abaixo. Entón, o que fai que sexa un xogo, sobre todo eso, moi rápido, moi táctico. O tema físico vai adaptado moito a este aspecto, que é un deporte moi explosivo. Entón, sobre todo, se traballan aspectos de explosividade, pois carreiras de 20 metros, saltos, acción e reacción, traballase moito este aspecto. Non tanto fondo, que tamén, pero sí máis a curtas distancias. Gustaríame que sí. A mí gustaríame contar dunha federación propia. O que pasa é que neste caso, bueno, fai uns anos, co a entrada do goberno do PP, mudouse a lei do deporte. Hai unha serie de normas novas, entre elas que te obligan para ser unha federación necesitas contar con 30 e pico clubs propios. Entón, iso que fai é que nos, atado agora, esperemos que co tempo sí, non podamos reunir todos os requisitos para convertirnos en federación. Eu creo que a selección galega foi unha das claves do éxito do deporte. Probablemente, sin a selección galega, non houvésemos chegado a contar hoxe en día con un número bastante considerable de clubs. Si te comparas co resto de equipos, con Francia, con Alemania, con Italia, con este tipo de países, bueno, sí, estamos a un nivel bastante bo. Si nos comparamos cos irlandeses, vamos, ni de broma. O sea, no sentido de que todavía estamos, non estamos nin cerca, vamos, quero dicir. Hai que pensar que ali existen máis de, non sabría dicir todo o número, pero máis de 500, 600, 800, 1000 clubs, máis, non sei. O sea, estamos todavía a un nivel comparado con eles. Logo, si nos comparamos con Argentina, con Sudáfrica, aí sí, aí xa estamos indo aos podios.